O Concello de Cambados presentou o seu programa de Nadal 2019-2020. As actividades estenderanse ao longo das próximas semanas dende mañá ata o domingo 5 de xaneiro. O programa está destinado a todas as idades e se levará a cabo nas diferentes parroquias. As actividades comezan esta mesma fin de semana, donde hai precisamente un par de concertos no Auditorio da Xuventude, tanto o que ven sendo o concerto da Academia Quinta Sinfonía e ese festival en beneficio de Cáritas, e despois, a partir de toda a semana que ven, a partir do luns, veredes todo o elenco de actividades dende as parroquias, orientadas fundamentalmente para a infancia, pero tamén para outras idades. As actividades nas parroquias é unha das novidades desta programación de Nadal. Vai haber actividades en todas as parroquias. Comezamos o martes que ven en Vilariño pola tarde, o mércores en Corbillón, o xoves en Castrelo e o venres en Ouviña. En todas as parroquias vai haber xogos tradicionais, xogos de realidade virtual, reciclaxe e manualidades, globoflexia e pintacaras. O grosso das actividades de Nadal terá lugar no Salón Peña. Despois, a partir do día 23, comezamos en Peña, onde se desenvolverá o grosso das actividades de Nadal. Prácticamente entre o 23 e o 3 vai estar aberto mañá e tarde, con a excepción do día 25, da tarde do 31 e do día 1, non? Aí vai haber hinchables, xogos tradicionais, talleres de globoflexia, manualidades, pintacaras, actividades que na maior parte vai, como dixo Tino, a desenvolver o Obradoiro de Emprego, o Obradoiro Xuvenil. A programación completarase, entre outras actividades, cun escape room o fin de ano para nenos e a cabalgata de Reis. Outra das novidades que anunciou o Concello é que, a excepción do espectáculo pirotécnico do Albariño, non se tirarán fogos artificiais en ningunha festa do ano.